Imos agora con María Bugallo Porto, que ven da Universidade Miguel Hernández de Elche, coa charla de uso de R, uso de R na estimación en áreas pequenas, un caso real, con datos bidimensionais. Como queres. Bueno, moitas grazas pola presentación e boas tardes a todos. Eu hoxe vou a falar, como ben dixo o moderador, do uso de R na estimación en áreas pequenas, e en concreto dunha aplicación na estadística pública con datos bidimensionais. Isto enmárcase dun proxecto de investigación financiado polo Instituto Nacional de Estadística, en o que traballo xunto a colaboradores do Instituto Universitario Centro de Investigación Operativa da Universidade Miguel Hernández de Elche. Pois ben, en primeiro lugar, vou a motivar o problema de interese para, a continuación, falar dos datos reais, do problema estadístico, da aplicación e dunha serie de consideracións finais. Para empezar, quero falar do mundo dos datos e onde se enmarca o que é a estimación en áreas pequenas. Incluyo dúas citas, a primeira delas atribuída ao ex CEO de Google, Eric Schmidt, que di que o mundo está a xerar tantos datos cada 2 días como os que se crearon dende o inicio da civilización ata o ano 2003. Ademais, en IBM tamén se publicou que a cantidade de datos no mundo se duplica cada 18 meses. Non obstante, nesta era do Big Data, a demanda de resultados granulares segue a supoñer retos para a estimación en áreas pequenas. Isto é, moitas veces os tamaños mostrais non son o suficientemente grandes para realizar inferencia a un nivel de granularidade que non está planificado, de previsto no diseño da enquisa. Isto, ademais, está moi relacionado co hiperactivo de non deixar a ninguén atrás, o que implica dispoñer de estadísticas sobre subgrupos e minorías que hoxe en día son invisibles. Para poñer un exemplo sinxelo, o Instituto Nacional de Estadística publica resultados sobre as taxas de desemprego a nivel provincial. Sen embargo, sería interesante dispoñelos a un nivel municipal, se, por exemplo, un concello desexa postularse a unha axuda europea, que sexa para concellos particularmente vulnerables, ou desagregar tamén os resultados por sexo, grupo de idade, nivel de estudos ou nacionalidade. Isto tamén está moi relacionado con un dos retos da estadística oficial actuais. Aínda que a cita que incluyo na diapositiva é do ano 2007, segue a aplicar na actualidade e ven a dicirnos que se busca unha estadística máis detallada, é dicir, a un nivel de agregación menor, pero tamén que sexa rápida en términos computacionais, que sexa precisa os resultados que se publican, pero finalmente que sexa moi barata. Isto é, non aumentar innecesariamente o tamaño mostral das enquisas, senón utilizar metodoloxía estadística máis sofisticada. O que tamén está relacionado cos 17 obxectivos de desenvolvemento sustentable, entre eles o fin da pobreza, o crecemento económico e o fin das desigualdades. O que me leva a falar de que é a estadística oficial, en onde se enmarca este proxecto de investigación e por que é tan importante. Pois ben, falando a grandes rasgos, por estadística oficial, cúbrese calquera publicación dunha Oficina Nacional de Estadística. No caso galego, o Instituto Galego de Estadística, o IGE, e a nivel estatal, o Instituto Nacional de Estadística. E ditos resultados básanse en enquisas, censos, rexistros administrativos, entre outros. E ademais son a estadística do día a día, a que coñece a maior parte da xente e a que sai nas noticias. Inclúe resultados sobre as taxas de desemprego das que falei anteriormente, resultados de indicadores de pobreza e da saúde e do medio ambiente. E ademais deberíase utilizar na toma de decisións co obxectivo de reducir desigualdades e implementar as políticas públicas. Non obstante, existe unha falta de equilibrio entre o nivel de agregación das enquisas para reducir custos e o nivel de agregación dos resultados dos que queremos dispoñer, o que dá lugar, como xa comentei, a que os tamaños mostrais non sexan o suficientemente grandes como para que os estimadores directos, que son a grandes rasgos medias mostrais ponderadas, den lugar a estimacións precisas ao nivel de agregación de interese. E, porén, ten que se propoñer unha metodoloxía estadística máis sofisticada. E estes modelos basaránse en modelos de estimación en áreas pequenas. O problema é que os dominios nos que se vai a inferir non están planificados no diseño inicial da enquisa e, polo tanto, falta información. A variabilidade é inaceptablemente alta dos métodos tradicionais, con coeficientes de variación incluso superiores ao 30%, e en moitos casos os resultados son inexistentes. Non se pode levar a cabo a imputación cando os tamaños mostrais son cero empregando métodos directos.
Como solución, a proposta estadística é empregar modelos de estimación en áreas pequenas que melloran a fiabilidade dos resultados a nivel granular ao tomar forza pestada de variables auxiliares, por exemplo, disponibles en censos ou promediadas, información de outros subgrupos e estruturas de dependencia espacial, temporal, espacio-temporal ou xerárquica. O máis común é empregar os modelos mixtos, xeralizados ou lineais, con intercepto aleatorio que nos permita capturar a variabilidade entre áreas. Entre os modelos mixtos máis populares para estimación en áreas pequenas temos os modelos de área que se axustan directamente ás estimacións directas para suavizalas e os modelos de unidade que se axustan aos microdatos da enquisa. Eu vou-me a centrar nos modelos de unidade, sendo o máis destacado o modelo de erro aniñado. Incluyo nesta diapositiva un exemplo de xoguete no contexto bivariante de como sería o axuste con un modelo de erro aniñado. Trátase dunha variable explicativa no eixe X absolutamente continua e unha variable resposta absolutamente continua. Imaxinémonos unha variable de ingresos. Entón, non sei se se aprecia, os diferentes cores indican a pertenza dos individuos que son os puntos a distintas áreas. E o obxectivo sería, esta sería a nosa mostra, predecir en cada área, por exemplo, en cada cruce de provincia, sexo e grupo de idade, o non observado a partir dun modelo estadístico. Ben, isto a día de hoxe pódese facer en R. De feito, son multitude as librerías que existen, pero, bueno, fixe unha pequena mostraxe e gustaríame comentar primeiro para modelos clásicos a librería SAE, para a predición de indicadores de pobreza e desigualdade a librería EMDI e, finalmente, con foque bayesiano, a librería HBSAE. Ben, o modelo NER, o modelo de erro anidado, modelo de unidade, no que nos vamos a centrar, está implementado na librería SAE. O modelo incluyo, un breve resumen na diapositiva, axustas os microdatos a unha variable resposta I que se obtén para cada un dos individuos da mostra en cada unha das áreas, J é o individuo e D a área, e asume unha combinación lineal dun vector de variables explicativas, os coeficientes beta, efectos aleatorios específicos da área e erros do modelo. Tanto erros como efectos aleatorios deben ser homocedásticos, normales e independentes. Ben, o modelo de erroanidade é moi popular en estimación en áreas pequenas, pero, entre outros, ten unha desvantaxe. É para un foque únicamente univariante, só temos unha variable resposta. E como vamos a mostrar, no problema estadístico que nos plantexou o Instituto Nacional de Estadística, temos que pasar a un contexto bivariado. Antes de nada, quería falar brevemente deste proxecto de transferencia de coñecemento que é interuniversitario. En concreto, eu colaboro entre a Universidade Miguel Hernández de Elche e a Universidade da Coruña. A nosa liña de investigación titúlase Estimación en áreas pequenas de indicadores multivariables en España. É un proxecto de 2 anos, o 2024 e o 2025, e o obxectivo xeral é mellorar a calidade da información estadística oficial a partir de datos de enquisas que, en todos os casos, son proporcionadas polo Instituto Nacional de Estadística. No ano 2025 hai 3 prioridades, todas elas se centran na predición de indicadores non lineais. O primeiro dos obxectivos, a predición... O primeiro dos obxectivos, penso que non está activado. O primeiro dos obxectivos é a predición de horas efectivas, horas realmente traballadas por comunidade autónoma, división da clasificación nacional de actividades económicas e 3 grupos de tamaño empresarial. No segundo obxectivo, preténdese predecir conxuntamente custos e traballadores e custos e horas efectivas, de novo por comunidade autónoma, división CENAE e tamaño empresarial. E, finalmente, no obxectivo número 3, predecir de maneira individual o custo laboral e o custo salarial, pero en este caso a un nivel de agregación territorial menor, en lugar de comunidade autónoma provincia, e por sector da clasificación nacional de actividades económicas. Nesta presentación, por brevedade, voume centrar no segundo dos obxectivos, que foi o que nos deu máis traballo por tratarse dun caso bivariante. Debemos modelar conxuntamente unha variable de custo e unha variable de traballadores ou unha variable de custo e unha variable de horas efectivas. Sobre a enquisa que vamos a utilizar, trátase da enquisa trimestral de custo laboral, a ETCL, que contén unha mostra representativa de empresas do territorio nacional, a súa periodicidade trimestral, e permite que a día de hoxe o Instituto Nacional de Estadística publique, entre outros, na súa páxina web, resultados dos indicadores que mostrei na diapositiva anterior, desagregados por comunidade autónoma e grandes agrupacións da clasificación SENAI. Se creo recordar, 3, e, sen embargo, no proxecto de investigación, 82 son as divisións CENAI que nos consideramos.
Ademais, en termos matemáticos, o problema de interese do obxectivo 2 é a predición conxunta de dúas variables obxectivo bivariantes, o custo laboral e o número de traballadores, o custo salarial e as horas efectivas nas 17 comunidades autónomas, as 82 divisións da Clasificación Nacional de Actividades Económicas, empresas pequenas, medianas e grandes. Así, dito isto, os parámetros de interese son, por unha parte, parámetros aditivos, isto é, medias poblacionais nos dominios de estimación das variables de custo na primeira liña e do número de traballadores e as horas efectivas na segunda, pero tamén son parámetros non aditivos, en concreto son ratios de medias poblacionais, o custo laboral por traballador e o custo salarial por hora efectiva. Para resolver este problema, poderíamos empregar métodos directos que son os que o día de hoxe emprega o Instituto Nacional de Estadística. A grandes rasgos, como xa comentei, medias mostrais ponderadas. Sen embargo, os tamaños mostrais nos dominios de estimación da enquisa trimestral de custo laboral son realmente baixos. De feito, a mediana é inferior a 6 datos nos dominios e así as estimacións directas non son para nada precisas e tuvemos que propoñer unha nova metodoloxía estadística. Como xa dixen, estimacións directas, resultados moi pouco precisos e tanto o modelo de Fay-Herriot como o modelo de erro aniñado están plantexados no contexto univariante e, polo tanto, as propostas sinxelas concluímos que non se adaptan á natureza do problema. Sen entrar en máis detalles na formulación matemática do modelo que se propón, que é o modelo que xa existe na literatura, o que se fai é xeralizar o contexto bivariante o modelo de erro anidado para modelizar conxuntamente custos e traballadores e custos e horas efectivas, considerando un vector bivariado de efectos aleatorios e un vector bivariado de erros do modelo. Este novo modelo tivo que se programar de cero en R, dai a inexistencia de librerías que nos permitisen resolver o problema que plantexaba o Instituto Nacional de Estadística. Tamén tivemos que programar a partir do modelo o cálculo dos predictores e a estimación de medidas de erro para cuantificar a incerteza. E disto isto pasa a aplicación a datos reais, donde tamén xorden certos problemas. O primeiro deles é o benchmarking, a conformidade. A día de hoxe, o Instituto Nacional de Estadística xa publica resultados e exixe que os resultados que nós podemos obter a partir do proxecto coincidan se sumamos o nivel de agregación menor a un nivel de agregación superior. Para entendelo cun exemplo sinxelo relativo ao número de ocupados, se, por exemplo, o INE publica o total de ocupados nunha provincia e nós creamos un modelo estadístico que nos permita calcular o total de ocupados en provincia cruzado con sexo, debe coincidir a suma dos dous sexos nunha determinada provincia co total da provincia xa publicado. Para elo, a partir dos predictores calculados do modelo, nós o que fixemos en este caso relativo a custo por traballador e custo por hora efectiva foi empregar dúas librerías de R de optimización con restriccións que nos aseguraron que as predicións derivadas do modelo, ao sumalas a un nivel de agregación maior, coincidisen cas publicacións do Instituto Nacional de Estadística. E na diapositiva incluye a comparativa no eixe X do estimador directo, que sería a metodoloxía clásica, e no eixe Y da nosa proposta. Como podemos ver, segue unha tendencia lineal e o modelo tende a suavizar as estimacións directas, polo tanto, reducir a súa variabilidade cando comparamos os coeficientes de variación. E, finalmente, decir que a partir dos resultados deste proxecto, empregando a librería MapSpain de R, mapeamos unha serie de divisións CENAE, algunhas interesantes para ilustrar nesta presentación, a nivel autonómico. Nos mapas actuais o que estamos a representar son as mellores predicións empíricas do custo laboral por traballador na esquerda para o sector de construción de edificios e na dereita para os servicios de aloxamento. Como vemos, as distribucións son moi distintas. De feito, na construción de edificios podería dicirse que o noreste de España é onde os salarios son maiores e, sen embargo, en canto a servicios de aloxamentos é na Comunidade Autónoma de Madrid e nas Illas Baleares. E respecto ao segundo dos indicadores do custo salarial por hora efectiva, canto cobramos en termos netos por hora traballada, mapeamos os servizos de comidas e bebidas, sendo a Comunidade Foral de Navarra, Rioxa e o País Vasco, onde os custos son superiores, e no outra, programación, consultoría e outras actividades informáticas, onde destacan Madrid e toda a costa mediterránea. Polo outro lado, temos Castela-Mancha.
E xa finalmente, decir que se trata, como xa mencionei, dun proxecto de transferencia de conocemento. Nos propuxemos unha nova metodoloxía estadística que se tivo que programar de 0 en R. Isto permiteu reducir a variabilidade con respecto ás estimacións directas que utiliza o Instituto, tamén a variabilidade temporal, aínda que non o mostrei por brevidade, pero cas novas predicións, considerando diferentes trimestres da enquisa ETCL, ao longo do tempo a variabilidade e a flutuación é menor, polo que os resultados que publicaría o INE serían máis suaves. Ademais, abordamos o problema de conformidade e mapeando os resultados podemos caracterizar as diferencias entre comunidades autónomas, divisións CENAE e tamaño empresarial. Incluyo unha serie de referencias. E, finalmente, incluyo un enlace ao repositorio de GitHub donde espero que pronto poidamos publicar parte do código do que falamos nesta presentación. Moitas gracias. Alguna pregunta para María? Bueno, entón, como non está Miguel, fago eu. Falas dunha transferencia de conhecemento cara ao INE. Eso provocou algún cambio nos informes oficiales? É dicir, hai algún implementación desta metodoloxía por parte do Instituto? Pois ben, sobre o que falei hoxe ainda non, porque en curso trátase das prioridades do ano 2025, pero o ano pasado sí que abordamos metodoloxía de estimación en áreas pequenas para mellorar os resultados relativos á taxa de paro. Neste caso, o INE publicou a nivel provincial e que a nova metodoloxía poderíanse publicar a nivel municipal e agora mesmo está se levando a produción do Instituto Nacional de Estadística. Sí. Pero do que falei hoxe non, porque ainda é un objetivo aberto. Pues nada máis. Muchas gracias, María. Moitas grazas.